número de presos que había fai que, como decían algúns deles, que, por exemplo, que houbera un espacio de 30 ou 40 centímetros deitado cada uno dos pabellóns. De feito, nalgúna das etapas tiveron que habilitar pabellóns provisionais. Nun determinado momento estiveron nun barco que trouxo presos vascos, que foi o Upo Mendi, que albergou a sobre 600, 700 presos nunhas condicións infames, e claro, a alimentación era mala, e normalmente era a pouca carne que podían comer era casquía, non? Desechos da carne. Os que morreron dentro da illa poden andar sobre 500 e pico. Hai outros que lle engaden os que se quitaban da illa mediante as chamadas sacas, que foron moi famosas, non? E que eran comuns de outros cárceres tamén, paseos, ou os que quitaron tamén da illa para fusilar, porque estaban condenados á morte. Entón aí o número sube bastante máis, a 600 e pico, 700. E ademais estamos falando sempre de cifras de mortos documentados. Como falta documentación, o lógico é pensar que sempre son cifras mínimas, que dicir que todo o que se descubra será a maiores, claro, porque estes están con nomes e apelidos, né? Cando estivo de director Fernando Lago Búa, unha persona corrupta, non? Participa, por exemplo, cobrando certos porcentaxes ao da lancha, tamén o mesmo barbeiro da prisión, o economato, fai negocios deste tipo, pero o máis sonado foi as extorsións que lle fai a presos que están ali en San Simón. Ian a ser paseados, pero que había unha maneira que, a través de certas cantidades de diñeiro, que podían librarse dos paseos, non? Préndenos os dous, fanlle un consello de guerra, condénanos a morte, fusílanos no Monte do Castro o víspera de Reis, o 5 de xaneiro de 1937. A ferida aberta no 36.